primeiro plano de hoxe, día 27. Cada... Son os irmandiños sublevándose cada para semana, destruir o castelo. Cada semana, o cada día desta semana un modelo. Cada día un modelito, sí. Susana, de momento, cal che gusta máis, a de onte ou a de hoxe? A de hoxe, sin dúda. Hai que faltarme por ver as seguintes. Este é deste ano, eh? Este é o ariete co que derribamos a porta do castelo, o lume, porque levamos lume para derribalo, fachos. Nunca un lugar tivo tanta promoción gratis como o Vianso. Isto vais a acabar. Xa me dixeron os do Consello, eh? Que era o mellor método de promoción. Eu. Mira, canta luz. Sí, isto xa o fixemos. Ai, Dios, que cerca estou. Isto xa o fixemos. E hoxe molo volver facer, montar no ascensor. Ai, nos cedes. Alba, vaste mirar menos un. Vaste mirar no espello, como outra vez, Alba. Bueno. Bueno, imos coller un coche porque mañá estaremos facendo o programa na Guarda. E entón, temos un pequeno truco que non deberíamos estar contando porque igual se o ve alguén non lle gusta, pero imos a arriscar. É que imos escoller o coche que estea máis limpo e que teña máis gasolina. Xa imos asegurar. Trampita. Unha pequena trampa. Así que agora... Deixalo aquí, poxa. Claro, xa deixar as cousas no maleteiro e tal. Entón, logo vos amosamos o coche que escollamos. Temos... Hai que encender a luz oscuridad. Que está ali antes da porta. Ali antes da porta, Lucía. Ahí. Mirad. Agora vos dicimos cale o coche. Non se ve moi ben, pero este está co depósito casi cheo, así que creo que nos quedamos este, non? Sí. Porque onde está Alba, mal, non? Pois é que somos unhas vagas e por non botar combustible... Mentre teña un... Con todo xa decidido. Este é o noso. E o maleteiro preparado para a Guarda. Pechamos o coche. Que se vexa a camiseta. E nada, xa temos a viaxe preparada. Así que mañá, os que queirades estar connosco na Guarda, esperemos que non chova moito, podedes achegarvos. Gravaremos outro vídeo amosando toda a viaxe, como facemos sempre. A excursión. A nosa excursión, claro. Bueno, pois un bico moi forte, este foi o vídeo de hoxe. Sí. E xa quedan... Final inesperado. Despois deste só quedan tres vídeos. Tres días. Bueno, hasta logo, guiño. Chao.